E agora imos a ler as organizacións internacionais que amosaron o seu apoio ao Bloque Nacionalista Galego e que non poden estar connosco. Da Alianza Libre Europea, dende Escocia, o Scottish National Party, dende Gales, o Plaid Cymru, dende Irlanda, o Sinn Féin, dende América Latina, Central e do Caribe, a Mesa Executiva do Foro de São Paulo e partidos integrantes, dende Guatemala, a Unión Revolucionaria Nacional Guatemalteca, dende Paraguai, tres organizacións, Tecocoyá, Convergencia Popular Socialista e Movimento Campesino Paraguayo, e dende o Quebec, o Partido Quebecois. Tamén contamos coa presenza das seguintes delegacións de partidos e organizacións de todo o mundo: do Partido dos Traballadores do Brasil, do PT, Jean Pereira; da República Bolivariana de Venezuela, David Nieves Valls; da Unión Democrática Bretona, Nicole Longjans; do Partido do Bierzo, Iván Alonso; do Frente Amplio da República do Uruguai, Jorge Burgos; da Delegación Saharaui para Galiza, Ahmedou Fadel e Bernardo Porto; do Partido dos Compatriotas do Povo Mapuche, a Gustavo Quilaqueo; do Partido Comunista de Cuba, Alejandro Fuentes e Miriam Arestuche. Os irmáns portugueses, saudamos as delegacións do Partido Comunista Portugués, João Pires, e do Bloco de Esquerda, Mario Tomé. Dos países catalás, contamos coa presenza de o Bloc Nacionalista Valencià, con Xavier Herbas e María José Ortega; co Partido Socialista de Mallorca, Entesa Nacionalista, Joana Lluïsa Mascaró Melià e Magí Moranta Rei; de Unión Mallorquina, Bernat Bausat Garau e Joan Sastre Barceló; de Unión Democrática de Cataluña, Marta Llorenci García e Francesc Arx; de Esquerra Republicana de Cataluña, Pere Muñoz; e de Convergència Democrática de Cataluña, Carles Campuzano. De Euskal Herria tamén están as seguintes delegacións: por Eusko Alkartasuna, Rafael Larreina; por Nafarroa Bai, Uxue Barcos; e do Partido Nacionalista Vasco, Belén Grives. E como non podía ser doutro xeito, tamén contamos coas delegacións do país que apoian esta manifestación do Bloque Nacionalista Galego: pola Asociación Sociopedagóxica Galega, Xoán Costa; pola Asociación de Escritores en Lingua Galega, Cesario Sánchez; pola Asociación Galega da Lingua, Margarida Martins Vilanova e Yolanda Pérez do Campo; polos comités, Marcos Loureiro e Dani Candal; e polo Sindicato Labrego Galego, Carme Freire e Mariano Pazos. Bons días, compañeiros e compañeiras de Galiza Nova e do BNG. Bons días, amigas e amigos. Estamos a celebrar un novo día de Galiza, unha nova festa da nosa terra, que non pode ser este ano de xúbilo e de deleicia, porque enriba da nosa patria siguen batendo, como en Denxamais, a incomprensión, o aldraxe, a desigualdade e a injustiza. Así comezaba Alexandre Bóveda un artigo na nosa terra o 25 de xullo de 1935. Así describía él unha situación que lamentabelmente hoxe tamén vivimos, pois estamos nun país onde, por exemplo, todos os días son vulnerados os nosos dereitos lingüísticos e onde aínda temos que sair á rúa para reclamar o noso dereito a poder viver en galego. En galego, en galego, na
Pero afortunadamente, amigas e amigos, temos unha sociedade viva que non admite este trato a nosa lingua, como así os asinantes do Manifesto pola Igualdade de Dereitos para o Galego, persoas as que dende aquí saudamos e felicitamos pola súa iniciativa, porque o BNG tamén forma parte desa Galiza viva. O BNG tamén forma parte desa Galiza que defende o dereito a vivir con normalidade no propio país e que quere rematar coa desigualdade, a incomprensión e a injustiza da que vos falaba Bóveda. E o BNG representa todo isto. O BNG é a expresión dun país que reclama o noso dereito a existir na humanidade, o noso dereito a decidir libremente o noso futuro. E, por suposto, tamén, o BNG é a expresión da mocidade que non lle gustan as cousas que pasan a día de hoxe no noso país. E hoxe, a mocidade organizada que defende unha Galiza próspera e soberana está de aniversario, pois hoxe cúmprense 20 anos e un día despois da fundación de Galiza Nova no 24 de xullo de 1988. Dende aquí vai unha felicitación colectiva a todas e todos os que fixestes posible que hoxe cumpramos 20 anos, os que confiastes en Galiza Nova como ferramenta para sumar xente nova de cada recuncho do país ao noso proxecto, a todas e todos os que co voso exemplo, adicación, constancia e ilusión fixestes que moitas e moitos formemos parte desta organización e moi especialmente a todas as miñas compañeiras e compañeiros que sodes hoxe Galiza Nova por facer desta unha organización na que é un orgullo militar e que seguirá cumprindo anos na mentra haxa mozas e mozos dispostos a traballar polo futuro de Galiza. Dende aquí este recoñecemento, pero tamén o compromiso de toda a militancia xuvenil do BNG de seguir a traballar sen descanso, como estamos a facer hoxe, por dar alternativas aos problemas da xente nova e por atraer máis mocidade ao noso proxecto. Hoxe, despois de 20 anos, o conxunto do nacionalismo está de celebración por ter apostado polo futuro do país, por ter demostrado que somos os únicos que temos fe no noso povo e, sobre todo, por ter criado o instrumento para que as mozas e mozos poidamos traballar por unha Galiza nova. Veñan 20 anos máis. Viva Galiza nova! Viva BNG! Viva Galiza Feira Popular! Viva!